Bueno, pois nada, hoxe moitas gracias por vir a todos e a todas. Hoxe estamos aquí na rúa, un dos concellos polos que discorre o Camiño de Santiago, na provincia de Ourense, concretamente este é o Camiño de Inverno, non? Ese patrimonio que é o Camiño de Santiago, ese patrimonio cultural, ese patrimonio turístico, ese patrimonio de experiencias para todos os que o atravesan e todos os peregrinos, precisa tamén de dispositivos de seguridade. E é aí donde o Ministerio do Interior e tamén o Ministerio de Igualdade traballan en dous programas conxuntamente e hoxe presentamos fundamentalmente un deles, inda que falaremos dos dous. Hoxe presentamos o programa e o proxecto Non Camiñas Soa, que é un proxecto en donde está a Guardia Civil implicada porque a maioría da súa xurisdicción está no Camiño de Inverno, no Camiño de Santiago, e que o que pretende é darlle ás mulleres, que cada vez hai máis mulleres que fan o Camiño de Santiago soas, teñan protección, teñan información, teñan lugares de refuxio, como poden ser pois, todas as oficinas de turismo, todos os albergues, establecimientos comerciais, por suposto, os cuartéis da Garda Civil, e información, acollida e divulgación da información necesaria por si sinten que están sendo sometidas a algún tipo de acoso por violencia de xénero. Entón, hai información en todos estes establecementos e, sobre todo, queremos remarcar que hai un teléfono de garda de emerxencias da Garda Civil que é o 062 e especialmente queremos informar de novo para todas aquelas mulleres peregrinas e para todos os peregrinos en xeral da aplicación do móvil Alert Cops, que permite, si así o considera o usuario, a identificación permanente da localización do peregrino que poida necesitar axuda nun momento dado, sea por estes motivos de violencia de xénero ou simplemente por calquera circunstancia sobrevenida no deseada. Todo esto se marca ademais dentro do plan de seguridade do Xacobeo 2026, no que hai efectivos mobilizados con cabalos, efectivos mobilizados con patrullas ordinarias, con motocicletas, hai soporte da unidade Pegaso con drones, está o helicóptero e tamén están a disposición dos usuarios as unidades móviles de atención ao ciudadano que permiten pois unha mobilidade na xestión de denuncias, na xestión de atención ao cidadán máis alá do que son os cuarteles da Garda Civil. Por lo tanto, a implicación do Ministerio, a implicación da Guardia Civil na seguridade do camiño garantiza que todos os peregrinos e turistas que nos visiten durante este ano 2026 podan estar con seguridade, con garantías e tranquilos disfrutando dos nosos recursos turísticos e dos nosos recursos culturais. Así que moitas.